Dos Arras de Santiago, que dirixe José Luis Víguez Abucide, para facernos unha xota, que é unha danza, según eles, nacida en Valencia, tomándose o nome do árabe Amaxota. Bailase en todas as regións españolas, dándolle cada unha o seu sabor especial. E a esta xota, o grupo de danzas da Colegiata dos Arras dálle de verdade. Xota polo grupo de danzas da Colegiata dos Arras de Santiago.
Xota, por o grupo colegial de Adresar